O cómico, banda deseñada, é un xénero que cada vez está máis en auxe. Entón, Octavio Beares, que é un licenciado en Xeografía e Historia, especializado en Historia do Arte, tráenos da banda editorial Galaxia unha historia do cómic en Galicia. Un percorrido por este xénero que vai dende un capítulo dedicado a como era Galicia antes do cómic, logo cando comezou, a época, digamos, unha longa noite que el chama, que foi na época franquista, no que casi casi como quen di desapareceu, e trae sobre todo un capítulo que vai dedicado exclusivamente a Miguel Anxo Prado, porque di que é o autor máis importante da historia do cómic en Galicia. Así que se queredes coñecer un pouco máis deste xénero ao longo da súa historia aquí en Galicia, da man de Octavio Beares, a historia do cómic en Galicia.